O luns sairán á venda as entradas da gala anual da Asociación Española contra o Cancro, que reunirá a 500 persoas o próximo 12 de abril en Chicolino. O prezo de 50 euros, que inclúen cuberto, transporte e donativo, co que a entidade agarda recadar uns 10.000 euros. Dende o Concello animan a veciñanza a solidarizarse con esta causa, non só a través da gala, senón das moitas actividades que promove a asociación, como a andaina ou a travesía a nado. Non son números, son personas, son familias, son vecinos, son vecinas de nuestras parroquias, de nuestras familias, todos directamente, de una manera o de otra, pues tenemos casos. Esta es una enfermedad que hay que decirlo que una vez que irrumpe en una familia, pues cambia el modo de esa familia, de esa casa, porque ya todo gira alrededor de eso. Y bueno, pues los que lo saben, pues saben de lo que estoy hablando. Por eso ese eslogan que va siempre en lo que decía Mai en este momento, en esas andainas, en todos esos eventos que en esas travesías a nado, en todos esos eventos que organizan y siempre son todo un éxito, pues ese lema, ¿no? Todos contra o cancro, todos contra o cancro, que es una lacra que hay que ir combatiendo día a día y para eso, más que palabras, se necesitan también medios. Durante a gala, que dará comezo ás 8:30 da tarde, entregaránse os tres galardóns este ano. Recaerán sobre Manuel Ayaso a título póstumo, a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño e o doutor Salustiano González Vinagre. Recibirán unha réplica do Dolmen de Axeitos elaborada por Abraham Benítez. Artista Manuel Ayaso, pola súa implicación e compromiso con Ribeira e a súa veciñanza, destacando a colaboración que sempre tivo desde os nosos inicios no ano 1998 coa Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en Ribeira. Tamén teremos a nivel grupal outro recoñecemento para a Asociación Cultural Francisco Lorenzo de Aguiño, pola solidaridade amosada cos colectivos desfavorecidos, sempre, entre eles a Asociación Española contra o Cancro de Ribeira. Este ano o noso recoñecemento será para o doutor Salustiano González Vinagre pola súa labor de desenvolvemento e investigación no ámbito das enfermedades oncolóxicas. Os interesados en asistir poden reservar a entrada na sede da asociación os luns, mércores e venres en horario de 11 a 1. Os mércores abrirán tamén en horario de tarde, de 5:30 a 7:30.